Benvidos ao podcast Ondas Mur. Queredes saber cal é a orixe do noso nome e que queremos transmitir? As Ondas Mur son as que transmiten as mulleres creadoras dun mundo inclusivo, igualitario e corresponsable. O noso programa é unha gran onda Mur que transmite información sobre todo o mundo da muller rural e urbana desta mancomunidade de Verín, feito para todos aqueles que teñan curiosidade por crear un mundo inclusivo, conciliador e corresponsable. Somos a onda base portadora de moitas ondas Mur para facelas chegar o máis lonxe posible dende o CIN, o Centro de Información á Muller de Verín. De onde sae o noso nome de Ondas Mur? Pois sae das coñecidas como ondas FM, frecuencia modulada, necesarias para emitir un programa de radio tradicional. Esas ondas FM, na súa definición, indícase que son unha modulación angular que transmite información a través dunha onda portadora variando a súa frecuencia. Pois nós somos esa onda portadora que transmite información. Son Sole Figueroa, en nome do CIN de Verín, douvos a benvida a Ondas Mur. Benvidos a un novo podcast de Ondas Mur. Hoxe un podcast moi especial porque nos desplazamos ata a Escola Nova, que antes corrixíronos, de Vilarello de Cota. Non é a Escola Vella, é a Escola Nova. E aquí, pois, imos ter unha conversa moi agradable para coñecer as actividades que se fan aquí dentro deste edificio a través do CDR Portas Abertas, que, bueno, sabedes que temos noutro podcast deste Ondas Mur, xa falamos do funcionamento do CDR, Centro de Desarrollo Rural. Sí, en castelán Centro de Desarrollo, en galego Centro de Desenvolvemento Rural. Vale, Desenvolvemento Rural, Sí. vale, así vamos ben. Quen estaba falando, con que empezaremos este programa, é Sergio Murciego García, porque el é integrador social e conector comunitario do programa Comunidades Inclusivas do CDR Portas Abertas, pois nesta localidade de Vilarello de Cota, aquí en Vilar de Bos. Pero, aparte de falar deste programa de comunidades inclusivas, pois temos a gran sorte de estar, vostedes non o poden ver, pero nos estamos rodeados hoxe dunhas mulleres fantásticas que participan aquí nas actividades, que despois falaremos con elas, falaremos con Amanda, con Purificación, con dúas Marías, con unha Rosa, con unha Josefa, con unha Aurelia, que nos están aquí vendo, escoitando, e que nos contarán tamén, pois, moitas cousiñas. E seguro que imos descubrir e coñecer moito, pois, de como era antes iso de conciliar cando se traballaba, porque son moitas delas, non sei, despois xa me corrixirán, foron todas, ou só algunhas, pois mulleres emigrantes que saíron daqui destas terras de Vilar de Bos e de Vilarello de Cota e que, pois, tiveron que sair ao mundo a buscarse a vida, como fixeron moitos galegos, bueno, pois seguro que nos poden contar moita da súa experiencia. Pero imos empezar primeiro por Sergio Murciego, como dicía, integrador social, e ese programa de comunidades inclusivas. Sergio, contanos, en que consiste este programa? Bueno, antes de nada, dar as gracias, non? De que vos parezca interesante contar este proxecto, non? Que se está levando a cabo aquí en Vilarello. Bueno, Comunidades Inclusivas é un proxecto financiado co Fondo Social Europeo, ca Fundación Espadaña. Sí. Bueno, como ben decías antes, neste caso Portas Abertas é un CDR, un Centro de Desenvolvemento Rural. Hai varios en España que tamén están levando a cabo este proxecto de comunidades inclusivas. Todos os CDRs que hai en España están, bueno, conforman co CEDER, non? Sí. Que é a Confederación de Centro de Desenvolvemento Rural. Bueno, é un proxecto que se está levando a cabo en noutros lugares de España. Vale. Aquí concretamente en Portas Abertas o está levando a cabo en Vilarello da Cota. Escollimos este sitio, bueno, porque é un dos onde máis poboación hai de Vilar de Bos. Sí. Temos esta instalación, non? Como decías antes, a Escola Nova. A Escola Nova, que nos corrixiron que non era a Escola Vella, que é a Escola Nova. Sí. Bueno, no meu caso ten delito,
porque é verdad que Bueno, estivemos facendo a historia de vida de Vilarello e sí que nos contaron como se como se construiu esta escuela, como a fixeron entre os veciños e as veciñas, mm, entonces aí ben bueno, correxido, vamos. bueno, ás veces non nos podemos lembrar de todo. Pero bueno, e nada, o programa pretende dinamizar, neste caso, a comunidade de Vilarello da Cota, Mm, eh, bueno, crear redes de coidados nesta comunidade que intenten, bueno, incluir as persoas que poidan estar en risco de situación, en risco de exclusión social, perdón, sí. bueno, que sexa un pouco a comunidade pois a que tire destas persoas. Ujú. Despois, bueno, unha das cuestións que se dá moito no medio rural é a soidade non desexada, non? Moitas persoas bueno, pois por diversas circunstancias viven soas, igual non Sí, teñen un apoio cercano, bueno, pois tamén este proxecto trata de dar resposta, non? A estas situacións. din que é un dos grandes problemas, non, de noso tempo, esa soidade non desexada, Sí, e sí, sobre bueno, todo no rural, que é onde pois pode haber máis problemas con xente maior, porque non coñezo, tendes que perdoarme, non coñezo Vilarello da Cota. Entonces, supoño que a maioría da xente que vive aquí é xente xa maior, non? sí, bueno, Mira, e vennos agora mesmo, ademais, mentres estamos aquí facendo o programa, vennos o supermercado ambulante. A que sí? Que é unha das cousas importantes. sí. Que exista, claro, conxelados, frescos. Bueno, pois sí, sí, sí. Ves? Ves? Cada un ven un día, xa sabemos o que hai. Hai supermercado ambulante. Ben, pois entón, canto tempo levades funcionando con este programa de comunidades inclusivas? Bueno, o programa este comezou en maio, que fixemos varias reunións ca comunidade, bueno, para presentar o programa, ver que obxectivos tiña, non? E Uh -huh. que se quería traballar. Sí. Fíxose nun DAFO, non? Un análisis da comunidade, pois, Co bueno, fortalezas e debilidades, non? exacto, Que é o que as significa. fortalezas, as oportunidades que podería haber, porque moitas veces parece que non, bueno, que non hai oportunidade no medio rural bueno, pues, creo que non sempre é así, non? Ou non Exacto. sempre a sabemos valorar ou a sabemos ver. Uh -huh. Bueno, aquí tamén nestas reunións saíron propostas de actividades que se poderían facer e logo no verán, ao largo de xuño, xullo e agosto, pois estivemos facendo a historia de vida de Vilarello, non? Que Perfecto. comentaba antes a Sí, sí. raíz da escuela. Sí, do nome si era Escola Bella ou Nova. Sí. Exacto. Entón, bueno, a verdade é que foron pois xornadas moi enriquecedoras, non? Porque, bueno, elas Foron falando, non? E contándovos. claro, elas logo dirán a súa parte, Sí, bueno, pero bueno, sempre pois eso creo que é bonito, non? Coñecer a historia, a túa propia historia e contala claro. e darlle a coñecer. Eu non vivo en Vilarello, entón, bueno, nese sentido Que sí que aprendiches, non, non? claro, que aprendín, que non son cousas que xa sabía, Uh -huh. pareceme moi enriquecedor. Dende setembro, bueno, finales de agosto, setembro, comezamos a facer manualidades, bueno, alternando un pouco manualidades e exercicio de estimulación cognitiva, de memoria. Sí. Fixemos, pois, por exemplo, collage, non? Ou ainda fai pouco fixemos cerámica, houve un taller de nutrición, Ben. eh, non solamente para persoas de Vilarello, senón tamén viñeron persoas de outros sitios, pero Supoño que das deuse, localidades arredor, non? sí, bueno, persoas de Vilar de Bos, non? Dos distintos lugares de Vilar de Bos, Sí, eh, e bueno, foi aquí, sí. neste centro. Uh -huh. A de cara ao Samaín, pois, xa fixemos algunha manualidade, continuaremos con ela, bueno, logo tamén, bueno, hai cousas pendientes, ou, bueno, pendientes que se farán máis adiante. Uh -huh. Unha delas sería unha clase de linguas de signos, aí que hai un rapaz con a discapacidade auditiva. Ah, Entón, bueno, pensamos que unha das formas, non, de crear estas redes de coidados, pois,
Claro, poder comunicarse E con el. comunicarse, efectivamente. Sí, sí. Comunicarse cas persoas, bueno, pois eso, que é normal, pois aprendes castelán, aprendes galego ou inglés, pero lingua de signos pois Sí, é máis non se aprende complicado. no cole, non? Non. Entonces, bueno, creemos que é unha parte importante, algo que se pode traballar con este proxecto. Vale, perfecto. Claro, levades aínda pouquiño tempo, non? Pero, a ver, que sensacións tendes co que estades facendo? A xente daqui davos bo feedback, como se soe dicir, o sea, gústalles, como estades vendo? Que vos contan? Bueno, eu creo que en xeral están as persoas que participan nas actividades, eu creo que están contentas, e despois tamén recibimos, non, bueno, este feedback, non, Sí, da familia, sí, de persoas que participan nas actividades, e tamén pois, lle parece, bueno, que é de valorar, non, que sí, haxa unhas actividades claro. dirixidas a ás persoas bueno, que se dinamicen, non, ao final Sí. un pouco, que haxa unha serie de actividades que se ofertan bueno, Mm. Aquí connosco están hoxe 7 mulleres, pero normalmente canta xente participa neste tipo de actividades que levades feito? Normalmente son así 7, algunha máis, algún máis? algunha máis, depende da actividade tamén, non? A intención, claro, é crear actividades, Que vaya creando esa rede, non? claro, De actividades que tamén supoño que ademais aquí facendo esas actividades tamén se crea un pouco de comunidade, non? Porque estades en contacto todos e así pois tamén falades das vosas cousas, bueno, contades aí o chisme do día e estas cousas, non? A parte de pois aprender pois iso, sí, o que se logo plantexe en cada actividade, non? sí, por exemplo, que me esquecía agora, hai Sí, unha parella que veu relativamente fai pouco, hai que ir a vivir a Vilarello, é verdad que participan en moitas actividades, ben, tamén se ofrecen voluntarios, non, a facer, a colaborar convosco. a colaborar, exacto. De feito, o luns que ven temos unha sesión de yoga que vai a dar eh, esta veciña nova, Sí. bueno, estas actividades tamén sirven, pois eso, o que dis, crear comunidade, un espacio onde se poida reunir as persoas que levan toda a vida en Vilarello, pero tamén as persoas que están chegando novas, non? Iso é importantísimo tamén, porque é unha Eh, forma de integración tamén, exacto. para Sí, poder sí, iso, sentirse ben acollidas, non? sí. No novo lugar onde van vivir. Ben, tendes idea de continuar, non? Porque Sí, se bueno, empezastes aínda este ano, isto aínda está arrancando perdón. prácticamente. Sí, o proxecto continúa ata final de ano, o ano seguinte enteiro, Sí, en marzo do 27, bueno, é cando está previsto que finalice. vale. Este proxecto de comunidades inclusivas que está levando a cabo o CDR Portas Abertas, participas ti, Sergio? Que outras persoas están participando nel, aquí na zona? Somos dúas persoas, estou eu, está a miña compañeira Monse, Sí, somos os que vamos levando o programa, ven facendo actividades, ven traballando en individual cas persoas que participan deste programa. vale, ben. Pois, aparte de coñecer este programa de comunidades inclusivas, temos que coñecer a xente que participa. E hoxe tivemos, como dicía eu ao principio deste podcast de Ondas Mur, a sorte de poder contar con sete dos participantes habituais. Así que damos as grazas a todas, en este caso, porque vai ser interesante coñecer tamén as vosas historias e as vosas opinións. Eu vou empezar, pois, a ver, como ao lado de Sergio está Aurelia Delgado, pois vou empezar por ela. Que che parece, Aurelia? Muy bien. Empezamos. Sí. Ah, no, no. Bueno, pois a ver, Aurelia, contanos, que che parece estas actividades que estades facendo agora Moi por aquí? ben, moi ben. Porque esta é unha criatura moi educada, moi educada.
Ai, bueno, por Estamos Sergio. contentísimos, eu polo menos estou contentísima con el. Vale. Non, ponte carón de min, carón dela non te poñas. Aquí temos un ambiente, polo menos xa o estamos creando e xa vemos aquí, que tendes un ambiente moi bonito, non? Sí, De coñecervos, supoño que evidentemente coñecedesvos todos, claro. No pobo é difícil non coñecerse. Das actividades que estivo nos falando Sergio, Aurelia, cal che gustou máis ou que cousas así chegaron máis? Eu gustoume moito o que el nos ten feito. E é unha que veo, que non sei como se chama, que nos daba gimnasia tamén, especial. Vale. Moi ben, moi ben, moi ben. Vale, ou seja, a gimnasia, as actividades de E manualidades, este tamén, vale, o yoga, todo, eso, todo, vamos, todo. Pórtase moi ben, moi ben. pórtase moi ben. Sabemos que Aurelia non ten problema ningún en contarnos todo, Os A meus ver, problemas xa acabaron. bueno, non que va. Anda que non tuve problemas. Pois mira, imos aí retrotraernos un pouquiño, contanos Aurelia, ti foches muller Mira, emigrante, non? Mira, eu quedei sin máis de pequeniña. Vaya, Gracias que este home que me morreu agora, que me botou a mau, sí, encheu unha barriguinha de pan, que eu pasei moita fame, moita fame. bueno, iso é Esta sábeno moi ben. esta é unha historia moi recurrente, por Caseime, desgraza. tuve 2 fillas, marchei a Onde Alemania. A Alemania. Alemania. Estuve alá, fun de contrato por unha fábrica de zapatos que se chamaban a Salamanda, Pagotingue. De ali cambiei para Hannover, estuve nun hospital 16 anos. 16 anos. E que facía no hospital? Repartir comida, facer cámara, facer limpieza, todo, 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 todo. E as súas fillas As estaban alá? miñas fillas tuven que, cando marchei para lá, metilas dar monxas aí en Berín. Ah, vale, o sea, marcharon sin Pero, elas. Si, marchei sin elas. Pero despois, cando cheguei aquí de vacacións, Sí. nos ali tiñamos un mes, e aquí só me lle daban 3 ou 4 semanas ás fillas. Sí, E eu dixen ás monxas que lle pagaba igual, pero como estuveran aquí cando eu marchara. claro. Dixeronme que sí. Cheguei ela, ao cabo dunha semana, cheguei unha carta das fillas que estaban aquí en casa en Vilarello, e eu teime a chorar, dixen, agora esas criaturas que teñen, nin teñen que comer, nin que beber ali, nada. O sea, que neste caso o colexio non se fixera cargo tal como vostede lle Nada. pedira. Veixei abaixo da jefa e dixenlle, mire, pásame isto e isto. E dice, señora Delgado, non hai problema ningún. Usted colle que autobús e vai mañá buscar as fillas a España para aquí. Dixen, pero eu aquí non teño casa, porque este sabe que eu vivo aquí no hospital. Claro. E dice, non hai problema, tú trae as fillas para aquí. Vines buscar, estuveron ali 4 meses no hospital. Con vostede. Comigo. Aos 4 meses a jefa buscoume unha vivienda e fomos para ali. Non é por me jabar, pero gracias ao divino Señor. Pois atenderona ben e tratarona moi ben, como unha traballadora valiosa, non? Eu tiña que traballar cada 15 días, sábados e domingos, 40 horas semanales. E moitas veces eu, como vivía no hospital, pois algunha traballadora dábase de baixa e non viña, e vin da min e dixeme, señora Delgado, mire, usted toca lle de descanso, pero xa lle darei outro día, viñeme a traballar a tal planta, Sí. que fulana non podía. Sí, non hai problema. E fun O sea, que 16 anos nun hospital. nun hospital. Ben, en total, cantos anos estivo emigrada? Pois estuve 16 anos no hospital, máis 14 meses de contrato. Sí. Mire quantos foron. Bueno, o sea, que 17 anos e E pico. casei ali as 2 fillas. E hoxe en día, onde están esas fillas? Hoxe en día unha está en Alemania, que ainda marchou hoxe. Ajá. E a outra está en Berín, que se veuse xa definitivo. Ben, eu quería coñecer, Aurelia, que me conte como vostede sabe que hoxe en día falase moito e este podcast de Ondas Mur do CIN de Berín intenta coñecer un pouco como é o tema de corresponsabilidade e conciliar. Sabe o que significa iso? É dicir, que o home e a muller na parella pois se axuden mutuamente a facer as cousas da casa, a coidar os nenos, a coidar das persoas maiores cando as hai, destas cousas. Entón, conteme como vostede facía para traballar e coidar 2 fillas en Alemania, por exemplo. Como combinaba co seu home
Ou como se facía daquela? Eu, en principio, o colegio era allí como aquela casa que está ali arriba. Sí, cerquiña. E eu, antes de empezar a traballar, levaba ese ali. Ben, Os primeiros días, despois xa aprenderon elas, xa viñan elas dereitiñas a casa e xa non había problema ningún. vale, pero vostede tiña o colexio e tiña o horario para poder combinar entre traballo e estar con Sí, elas. sí. E o seu home? Iso non é por me gabar eu, pero gracias ao divino Señor eu ali caí moi ben. Eu ali Perfecto. sentín a miña mãe e a miña familia. Pois mira, pois Porque iso, eu tamén me aportaba. claro, pero Esa señora estaba moi ben. iso é importante, logo falaremos tamén con ela para que nos conte a súa historia. Sí. Como que cambios ve vostede de como se coidaba antes dos fillos e combinar pois ser muller traballadora e cuidar dos fillos e como é hoxe? Como o ve? É pesado. E máis pesado era o idioma. Claro, ainda por Porque riba. en principio o idioma para aprendelo, iso Tela. Non, tela. custaba. Pero fomos acostumbrando e seguimos. Bueno, que bota de menos daquela época? Se é que bota algo. Que bota de menos daquela época? Se é que bota algo, claro. Gustalle estar aquí, non? Eu gustame estar alá. Alá, Eu digo a sincera verdade, se fora hoxe, eu non me viña de lá. por? Eu quedaba mala porque ali encontrei a miña familia Fíxate. e a miña mãe, que o pai non o tuvo. Bueno, e sigue mantendo contacto con xente de alá? Sí, Perfecto. e ne veñen aquí de vacacións as enfermeras e eso, e visítame. E foronme a bodar dúas fillas que saí lá en Alemania. Fíxate. O sea, que, como vostede está dicindo, creou a súa familia fora. Vale. E despois volveu pois, pa aquí, pa Vilarello. Volvín porque despois collín a renta e o meu home un pouquiño di, vámonos. E eu tuve que obedecelo, firme tamén, porque senón viñase el sol, botábame que outra muller, eu quedábame lá eu sola. Ese era o problema, non? Que igual se botaba outra muller. Claro. Bueno. E despois, por desgracia, miro que lle pasou. Traballou como un burriño, colleu a mal dar vacas locas a brucelosis, se botou 21 anos. Collei tiño, Vaya. sondealo das necesidades e da orina, estuvo 3 meses e medio ingresado no Juan Canalejos na Coruña. Fíxate. Tamén, iso foi mala sorte tamén, ter unha enfermidade así. Mala suerte, min chegou horrible. Xa. Pero bueno, a vida ten que seguir. Exacto, e bueno, ahora con estas E agora actividades... estou soliña en casa. Bueno, pero é unha soidade que pode compartir, neste caso, e axudar a outras mulleres, non? Porque eu agora vou á noite, poño unha ceniña na mesa, cendo a televisión, estou ali hasta as 11 algunhas veces. Sí. Penso e digo, eu que fago? O día da noite vella, cando se comen as uvas. Sí. Levei as uviñas e puxenas así nunha teciña, sí. E puxen así o vaso e a copiña do champán para beber. Claro. Metín as dúas, cando deron as campanadas, empezaron, metín dous vajillos á boca, tirei con elas, non as puiden comer. Bueno. Empezou así unha cousa. Bueno, porque claro, evidentemente son datas, claro. E non se plantea vivir coas súas fillas? Non, miñas fillas, o meu xenro tiña unha empresa de camións, 28 camións de transporte, esta sabe ben onde vivía. Sí. E claro, a miña filla casouse, tuvo 2 fillos, está ali, está encantada, dio la axude, e a outra casouse en Ribadavia, estuvo ali hasta que colleu a renta, veuse para Verín. Ben, pois vamos seguir coñecendo as historias destas grandes mulleres. Venga. Moitas gracias, Aurelia, por contarnos a súa historia. Gracias a usted, ou gracias a tú é máis que a mí. Bueno, pois falamos de ti todos e xa está, non hai problema. De Aurelia, que, pois iso, contounos a súa historia, que tamén é moi interesante para coñecer. Pois imos a Josefa Fernández, que tamén a temos aquí ao noso lado. A ver, Josefa, vostede tamén muller emigrante e traballadora? Non, pero traballadora sí. Vale, non, iso seguro, traballadora seguro. Vostede estivo entón toda a vida aquí en Vilarello da Cota. E a que se dedicaba, que facía? Ao campo. Ao campo. Vale, perfecto. E tivo fillos? Tuve 3 fillos. 3 fillos. E contenos, como era a súa vida? Como facía para... A miña vida era levantar e botar os fillos para a escuela, darlles desayuno e botarlos á escuela, acomodar a hojada, coller o macho e a horada, ir traballar, ir labrar e traballar. A miña vida era esa. Bueno. Para manter os fillos. E o seu home tamén lle axudaba? O meu home non me podía, que estaba sin unha perna.
Ah, vale. O sea, que vostede ainda por riba tiña que tirar da casa. Tirar a casa e traballar no campo. Claro. E como facía, como combinaba todo iso? Porque tiña que ser moi complicado, non? Complicado era, pero había que facelo, non había outro remedio. Bueno, xa. Non se faía de día, facíase de noite. Facíase cando se podía. Cando se podía, non había outro remedio. E como ve os cambios que hai hoxe en día nesto de ser corresponsables? Pois claro, vostede ainda por encima tiña o seu marido que estaba enfermo e non podía axudarlle, ou ainda lle botaba unha man na casa. Facíalle algo? Non facía nada, porque despois colleu o cáncer e Vaya. enfermo. Temos aquí historias... Sempre médicos, que están estas todas que o saben ben. Claro. Entón, vostede era o cabeza de familia? Eu era a cabeza, era o home e a muller. Claro. Era a cabeza da familia, que andaba para todos os sitios. E como ve os cambios hoxe en día? Como Os ve? cambios están moito cambiados, pero está moito para o mal, non está para o ben. Como, por exemplo, a ver, que me... O mundo está dado volta. O mundo dado volta. Como ve, por exemplo, os seus fillos teñen parellas ou teñen fillos e tal? Esta é menor. Ah, vale, pois logo falamos con ela. Morreume. Ajá. Tiña 29 anos cando morreu. Bueno. E a outra filla está casada tamén, vive aquí en Vilarello tamén. E eles como combinan o tema de axudarse na casa para cuidar, pois iso dos fillos? Non temos problemas mellores outros, axudamos uns aos outros e estamos tranquilos. Perfecto. E destas actividades que estamos falando, deste proxecto de comunidades inclusivas, que lle parece? Do que están facendo aquí cando veñen aquí e reúnense aquí? Parecemos moi ben, pasamos o tempo e rímonos. Bueno, importante, O da risa... A risa é verdade que sí. Sí. Moi importante a risa. É verdade que nos rimos. Claro. Rímonos. Non, se xa estamos aquí montando unha festa, e iso que estamos facendo do podcast, canto máis isto veredes aquí sin aparatos ningún Cada gravando. un fai o que ten que facer, pero rímonos. Bueno, que iso é moi importante. Pasamos ben o tempo. Que é o que máis lle gusta do que les leva feito ata agora, das manualidades, de todos estes temas, que é o que máis lle gustou? Gústame todo. Todo? Todo. Bueno. Non che podo conformar. Bueno, tamén é importante poder conformarse, senón... Bueno, pois coñecemos a historia de Josefa Fernández e ao lado, pois entón, a Nora, non? A Nora Rosa Núñez. Rosa, a ver, contanos a túa experiencia aquí, pois facendo estas actividades. Maravilla. Aquí xa temos feito bastantes, non é só da hora. Sí. Xa estuvemos con Monse, o ano pasado, estamos con Sergio moi contentas. Ando un pouquiño acatarrada. Non pasa nada, que te estamos contando perfectamente. Moi ben, moi ben. Moi ben. Temos gimnasia os miércoles, os jueves temos con Sergio, estamos moi ben. Bueno. Unhas veces facemos unha cousa, outras veces facemos outra, outras veces bailamos, outras veces cantamos. O pasado fixemos hasta rosquillas, arriba fixemos, comemos, e fixemos un pouco. Vale. Gusta entón esta actividade de poder estar xuntas, de poder facer... A ver, eu tamén estuve por aí adiante, pero despois fixen a casa aquí no pueblo, e desde entonces tuve os meus fillos, que teño unha filla e un fillo, e xa non salín máis. Rosa, a donde emigraches? Eu a emigrar, estuve en Andorra uns meses, pero pouquiño tempo. Pouco tempo. Estuve en Guadalajara, tamén xa de casada, estuve en Huelva. Bueno, ainda recorriches unha parte, ainda... Pero despois de que xa tuve os meus fillos, pois xa non salín de aquí. É dicir, os fillos xa os tiveches aquí, non anduveches por aí con eles? Vale. Os fillos estuvemos aquí, estuvemos vivindo, e isto, aquí está. Ahora teño os meus fillos, pero viven en Orense os dous. Vale, e ti vives aquí? Eu sí. Vale. Aquí eu e o meu marido. Perfecto. Contanos, como facías cando tiñas os nenos pequenos para combinar, pois, traballar na casa e coidar dos fillos, e se o teu home te axudaba tamén? O meu marido casi só viña os sábados ou domingos. Traballaba fora? Meu marido traballou sempre en Telefónica. Ajá, vale. Entonces, pois, só viña esos días. Eu era que me... Outra cabeza de familia máis? Polo menos semanal? Os fillos, preocupábame de ir ao campo e de facer algo. Porque senón tamén, se non facíamos algo, todos tamén era por unhas patatas, unhas cebolas, algo así, algo de todo. Algo. Iso era o sostén de toda a familia, porque esas cousas da horta e demais, aforras e cartiños. De vez en cuando ainda iba a facer algunhas onde me chamaban, estuve traballando no restaurante en San Antón Berín, unhas 13 anos tuve, que non 13 días. Pero claro, solo iba 3 veces ao mes.
Iba aos o 3, o 11 e o 23. De reforzo, un pouco, non? Sí, iba así. Entonces, pois nada, eso o que hai. Como ve a situación de como era antes, como é agora o cuidado dos nenos, como se reparten as funcións entre homes e mulleres? Agora, xa dixen, agora os homes xa teñen outra mentalidade que antes. Antes tiña que ser a muller a que facía todo. Iba ao campo e cuidaba os fillos e tudo. Agora non, Cambiou ese tema? Cambiou muchísimo. Ti velo, non? Muchísimo, eu sí. Cos teus fillos ves que hai esa... Sí. Bueno, a miña filla de momento ainda non está casada, está xunta, pero non está casada. Pero o meu fillo ten 2 nenas e sí que o ves. E axuda na casa? Bueno. Inculcache o ti? Dixeches aquí hai que traballar todos? Xa o facía, el non faía falta decirlle as cousas. Sí. Non faía falta decirlle, José fai isto, ou José fai aquilo. El xa sabía o que tiña que facer. Como hoxe. Bueno. Hoxe el vai leva as súas fillas á gimnasia, leva as súas fillas á natación, leva ao colegio, porque eles tamén teñen unha cousa que teñen. Cando un traballa por a mañá, outro traballa por a tarde, non? Bueno, si conseguiron laboralmente poder facer esa combinación é boísimo. A combinación así anda moi ben. Eso non, pois teñen que facelo así. Bueno, pero... E as actividades de casa tamén as teñen que facer entre os dous. Porque, a ver, unha nena con 1 ano e medio, que ainda non... Pequeniña, claro. E a outra con 5 e medio, claro, que mira. Hai que axudarse sí ou sí. Pero bueno, iso tamén é o que é importante, non? Que as parellas estamos escoitando os vosos exemplos, non? As vosas vidas. Moi, bueno, deu un cambio moi bueno. Importante, que polo menos se vexan... Para a muller. Claro. Para mulleres, porque non é só aí estar encima da muller, non. Que se repartan... Tamén tes o mesmo deber tamén. Iso é o que se chama corresponsabilidade. Pois aí está. Poder facer as cousas entre os dous, entre a parella, e poder, pois iso, non cargar a muller. Porque... Chegar a casa e a muller dicir, que está isto sin facer. Non. Se hai que facelo, fais. Mira, eu vouche decir unha cousa. Dime. A mãe, pero o meu marido xa non é así. Meu marido, tes que lle pôr hasta o vaso. Se non lle pôs o vaso, parece que xa nin... É que mal, é verdade, terei, sí, porque non enseñou. Non lle pôr hasta o vaso, é verdade. Ai, Josefa, que non enseñaste só a poñer o vaso na mesa. Tes que lle pôr hasta o vaso, ali. Dígolle, carajo, non. Bueno, pero... Se non lle pon o vaso... Eu así, moitas veces é mellor non lle pôr, porque así non bebía. Que pasa sede? Se ni pongo vaso que pasa sede. Sí, é verdade, Pero bueno, vemos... Moi diferente. Claro, que polo menos hai ese cambio, non? Que falta moito ainda por facer, pero vos tivestes unhas vidas difíciles nese sentido. O único que estou moi en contra é das persoas, dos homes tamén, que maltratan as mulleres. Ui. Eso sí que eu non o vexo, ou que matan, ou que matan os fillos, ou que os abandonan, eso sí que o vexo fatal. Iso non o vemos ninguén, non é forma de entendelo, pero pasa, por desgraza. Pasa por desgraza. Pero eso é que o vexo fatal. Claro. Oi, non te interesa estar comigo? Pois non estés, márchate ou déixame ou fai o que queiras, pero déixame, non me des golpes e non me mates. Se alguén non interesa, pois cada unha a súa vida e punto. Iso sería o ideal. É o que hai. Ben. Ao teu lado está María García. Imos falar contigo. A ver, contanos ti a túa experiencia, María, aquí neste proxecto de comunidades inclusivas. A ver, das actividades que levan feito ahora, que nos falaba antes Sergio, a ver, que é o que che leva gustado máis? Do que estamos facendo aquí? Sí. A mí gustame todo. Unhas persoas que veñen, se as que ten vido moi agradables, que é o que se espera. E nada, non podo dicir máis nada, mas que estou contenta. Bueno, xa bastante, xa se di bastante. Foches muller emigrante? Sí. A donde? María emigrou a Suiza no 1963. Xa choveu. A Suiza. Xa choveu. E tiña a miña filla, e tuven que deixala con meus cuñados que estaban en Asturias.
Eu marchei para lá, estuve 2 anos, nunha fábrica onde estuvo a señora tamén, estuvemos as dúas. Purificación que teño aquí ao meu lado, que logo falarei con ela. E viñemos e despois probamos en Alemania. En Alemania o meu marido non lle iba ben, estuvemos só 1 ano. Sí. Volvemos e volvemos ir a Suiza. E en total eu botei en Suiza 12 anos. 12 anos. Das 2 veces. Sí. Bueno, no 75 viñamos para aquí, por despois botámonos de vacas como tantos outros e traballar como negros, no campo. Vacas, despois cerdos e xa está, traballar. A miña filla, cando nos viñamos de Suiza, tiña 15 anos, pero para que estudiara a carreira, ela estuvo hasta que terminou a carreira. Terminou unha carreira de biología, pois é o que teño que contar. O sea que vostede, durante eses 12 anos que me conta, non tivo contacto, supoño que nas vacacións, pero coa súa filla, estivo sempre aquí en Asturias, neste caso? Sí, pero cando nos viñamos, xa viñamos por ali. Claro. Estabas ali uns días e viñamos para aquí, para casa. Claro. Contacto, pois, antes por carta, porque ni teléfono había nesos tempos. Xa. Non é como agora colles o móvil, e agora ela está en Berín, já estou aquí. E falo con ela 3 veces ao día, a mañá, a mediodía e a noite. Claro. Bueno, pero a vida foi así tuvemos que levala. Bueno, pero tamén é unha cousa dura, ter que estar emigrado e non ter a túa filla ao lado. Que a criaran outros. Que a criaran outros, exactamente. Foi unha das historias máis recorrentes. De iso así. Sí, sei, non sei. Aquí no pueblo, fora. Deixeina con 3 anos e medio. Fíxate, pequeniña. Pero claro, como decíamos, pois a mellor non había opción. Cando nos viñemos para aquí, pois podía haber traído para aquí. Pero quixen que se a metes aquí, cas vacas, como andábamos nós, pois iba a ser un... Non iba a estudiar. Quixen que non lle valeu de nada, sí. Porque cando o seu fillo estudiou, porque era, aunque non exercera, sábeo. Porque foi 5 anos de universidade, non hai quen lles quite. Os estudos non che saca ninguén. Iso sempre fai falta para a vida directamente. Despois deso, pois casouse, viviu 40 anos casi en Bilbao. Agora xa o meu xenro xa está licenciado, o sea, jubilado, está en Berín. E o único neto que teño, pois quedará, que é dentista, ten a súa vida, a súa clínica, e así é a vida. Bueno. E vostede como ve, pois iso, claro, no seu caso, non podemos falar dunha conciliación para poder cuidar da súa filla, porque tuveron que cuidar outros da súa filla. Pero hoxe en día, como ve a situación noutras familias? Tamén pensa como a Rosa que a cousa cambiou ou como ve? Bueno, claro que cambiou, pero o que dice a Rosa, iso sabe o cualquera, que naide lle gusta que mate a unha persona, que mates a un fillo, que maltrates. Sí, non, pero eu falo do tema de cuidado, dentro da parella, conciliar, non? Claro, pero nós, por desgracia, tuveron que criar a outro, non... Claro, por iso lle pregunto a historia agora, como ve vostede, como... Home, a cousa cambiou. Ten que cambiar máis. Cambiou moito, pero queda moito por fazer. Está claro. Aunque en algunhas cousas, se vamos a mirar, cambiamos hasta... Bueno, cambiamos moito. Cambiamos moito. Exactamente. Como diz o outro, nin tanto, nin tan pouco. Bueno, sempre que se xa fa mellor... Sí. Iso din, non? Polo menos iso din. Pois, María, moitísimas gracias. E ao teu lado, temos a outra María, María Barros. Sí, eu estive a contar a miña vida. Bueno, a ver, conte o que poida. Conta a mitai. O que queira que se saiba. Escuita, aos 15 anos caseime. Aos 15 aniños. Aos 16 teve o primeiro fillo. En Orense estuve en 3 meses en coma. Vaya. Bueno, tuve o meu primeiro fillo, despois xa fun, isto foi no 63. Sí, teve o primeiro fillo. No 65 fun a Alemania, que me dixeron que non podía ter máis familia. Fun a Alemania. Sí. E despois xa fun a Alemania e viñeronme 5 xuntos. Cada ano seu, cada ano seu. 5 fillos? Sí. Carai, menos mal que dixeron que non podía ter. E os que teño, non? Sí. Bueno, eran 6. Sí. Un morreume con 16 anos. Vaya, iso sí que é unha desgracia. Despois xa tuve a miña mãe comigo, xa estou contando a mitad da vida que Sí. O resume. Xa vou a contar toda. Non. Tuve a miña mãe comigo 10 anos, morreu na miña casa tamén. Aos 60 anos fixe un obradoiro en Villar de Vós. E nada máis. Un obradoiro de? De jardinería.
Ajá. Sí, despois teño asistido aquí a todos que veñen por aquí, todos moi ben, anco Sergio está moi ben tamén, Bueno, Non é Sergio, por estante decircho, poñendo pero ben, estar moi ben, A ver, E nada máis? claro, estuvestes do Obradoiro. Pero unha cousa, María, entón tiveches en Alemania 5 fillos? Sí, E como facías? Traballabas tamén? traballei 6 anos nun hospital. Tamén como lle pasou a Aurelia? Traballei 3 anos na IBM. Noutros ordenadores? Sí, Anda. foron 8 anos. Eu non traballei máis. Traballei na Sexicon un ano e pico. Que era Na iso? de sacar fotos. Ajá. Un ano e pico. Entón, teño 10 anos por Alemania, Ben. os xa cotizados. E despois eu volvín a Alemania outros 20 anos, pero xa estuve cuidando os nenos. Eran os nenos pequenos, traballando e cuidando, pero... Xa, cando podía. O sea, traballei sempre, pero... E aquí tamén traballamos con un gado como a todos. Co gando e coas cousas. Como a todos. E como facía, entón, xa cando tivo os fillos, o que fixo en Alemania foi dedicarse a cuidalos e facer algún traballiño extra. E tiñamos unha casiña que estaba moi ben. Tiñamos un jardinciño ao lado e tiñamos 2 velliños. Un velliño chamaba Sopa. O sea, que era abuelo, pero chamábase Opa, non? Sí. E ese dicía, María, vai traballar que eu quedo cos meniños. E, efectivamente, ele botaba os meniños nunha bicicletiña para o patio del, e ele cuidaba os nenos. Cando viña, dáballe de comer e fíamos algo, tal. E entón xa os nenos foron algo grandiños e xa os nenos axudaban un pouquinho. Vale. Entón, pois, eso foi a nosa vida. O sea, que neste caso... De cuidar nenos e... Neste caso, ata tirou dos veciños dali? Sí. En que localidade estivo da Alemania? En Stuttgart. En Stuttgart? En Stuttgart, Ben, o sea, que os veciños neste caso foi a súa rede para axudarlle a cuidar dos nenos. Tiñamos ali uns velliños, que non me recordo hoxe deles, 2 Opas, 2 abuelos, non? El dicíame, si María vai a traballar, que eu cuido dos meniños, bota os meniños para o patio. E entón eu deixáballe a miña comidiña, bueno, o que podía. Sí. Así foi a nosa vida. E a filla que tivo aquí marchou con vostede tamén para lá? Sí, marcharon con nós para lá. Fomos coa Aurelia, acordas da Aurelia, cando iban os 5 nenos no coche. A ver, como era a cousa? 5 meniños no maletero. E o meu home só foi a mirar para atrás. Isto vai cair un meniño para atrás e ele non se dan de cuenta. 5 nenos nun maletero? 5 meniños no maletero. Sí, un coche familiar, entre o asiento de atrás e o maleteiro, entendo. Un viñan no maletero e outros viñan atrás onde no maletero. Non había maletero. Pero 5. E eles 2, 6, 7 personas no coche. O coche era pequeno, non era un coche grande. Xa. E dende aquí? Desde aquí a Alemania. Cantos días tardaban? Tardaban un día e unha noite. Un día e unha noite. Porque eles despois iban para mar cerca, nos íbamos para mar longe. Claro. Nos íbamos para Hannover. Sí, eles quedaban en Stuttgart. O meu traballiño ordenado sempre. E aquí iban xa a escola de Villar de Bos, cando viñamos para aquí iban a escola de Villar de Bos. E o meu Jaime tiñalle que me barrera a casa. O sea, que vostede deixáballe tarefas. Eu dicíalle a filla máis bella, si tú faz isto, o Jaimito fai aquilo, e bueno, tiñalle o traballo así ordenado. E un día, veo o do coche de línea, o Ramón, e dixille, Jaime, non barras máis, que se barras non te casas. Dixiste aquela, hostia, non me barreu máis a casa. A ver, o do coche de línea tamén había que... Jaimito, non barras máis a casa. E dende ese día vai e fastidoulle a tarefa. Pero nós tiñamos sempre o traballiño, o traballo dos meninos é pouco. E o que o perde é un louco, e é certo. Eu tiñalle aquel traballiño, Ricardina farme isto. Claro. Ahora está de cociñeira en Asturias. Ben. A Celsa farme isto, limpias os cuartos de baño. O Jaimito barreme a casa. E eu feía o resto. Pero eles antes de ir á escola deixaban as tareas feitas. Eu si levantábame, deixáballe o desayuno, feíalle o desayuniño, puñello na mesa, desayunai primeiro, e á noite xa os deixaba duchados, porque claro, eran moitos,
Claro. E xa os deixaba arreglados, pero... María Barros, ao lado está Purificación Fernández. A ver, Purificación, contanos primeiro, a ver, do que estabades facendo aquí neste proxecto de comunidades inclusivas, a ver, que opinión che dá? Nada, que todo me gustou, todo está ben. Sí. E a xente tamén é buena. Claro, e ademais, sobre todo, vir a pasar a tarde, verdade? Vir a pasar a tarde, compartir... Vostede vive soa? Non, vivo con marido. Con o seu home? Sí. Vale. Foron emigrantes? Sí. A donde? Eu estuve en Suiza de solteira. 2 anos, onde estuvo a María. Vale, eu sei que vos coñecedes, ademais de estar nos sitios emigrados. Entón, caseime. Aquí, en Vilarello da Cota? Sí. Vale. Despois, aos 10 meses de casada, o marido marchou para a Alemanha e eu quedei-me aquí porque quedaba embarazada. Claro. Aos 10 meses que tiña o neno, deixei-me aquí con os meus pais. Sí. E marchei-me para lá, para onde? Claro. Canto tempo estivo? 11 meses, 11 anos. 11 anos? Carai. Entón o seu fillo tamén foi dos que foron criados, neste caso, cos avós? Sí, sí. O máis vello, sí. Despois o máis novo, pois estivemos alá, estivemos ali hasta que fixo 6 anos. Sí. Despois 6 anos tuve que me vir para que viñera aquí á escola. Para que estuvera aquí na escola. Vale, bueno, pero tamén foi toda unha experiencia, non? Sí, sí. E como facía? Vostede traballaba ali en Alemania? Nós traballábamos os dous. Ou en Alemania, en Suiza? En Alemania. Non, ela en Alemania, vale. O neno foi en Perdón, Alemania. que ás veces, perdón. Tiñamos unha italiana que nos cuidaba os nenos. Tiñamos como llorar ás 5 da mañá ao barrio. Claro, levada de yo a donde ela vivía, non? Sí, para traballar. Moitas veces había unha nevada. E o meu marido co carriño, en vez de ir por a acera, iba por onde iban os coches, que non se podía pasar ca neve. Claro, para poder ter... Pero o pobre, con ben que tiña que nin se quería desayunar á mañá, levaba yo desayuno para a italiana e daba yo eli todo. Sí, sí, sí. Bueno, pero foi a forma que tiveron vostedes de conciliar e de coordinarvos, non? Para poder traballar. Foi a maneira de facer algo, senón non faiamos nada. De que traballaban alá? Eu traballei nunha carnicería, na cociña. Sí. Facendo comida, pois... En Suiza estuve nunha fábrica de relós. Anda, isto dos reloxes suizos. Estábamos nunha máquina metendo as piezas dos relós. Tiña de facer piezas e tiña outro sitio que era ETA de montar o relós xa. Vale. E vostede, para ir a todos estes traballos que me está comentando, como fixo? Que iba co contrato xa dende aquí? Sí. Ou xa iba con o contrato dende aquí? En Suiza mandárame unha irmá que estuvera ali ao cuñado. Reclamaron, non? Sí. Entón, vamos para lá. En Alemania apunteime na administración. Para poder traballar e estar ali. Vale. Despois voltaron cando o seu fillo xa tiña que estar escolarizado. 6 anos. Vale. E a partir de aí quedaron xa aquí, xa non se moveron. Nada. Vale. E aquí, agricultura... Traballar o campo con vacas e... Vale, vale, vale. Que é un gran traballo. Traballar como negros. Como ve o tema de hoxe en día, bueno, os seus fillos se creceron evidentemente, demais, e, bueno, ve os fillos dos demais, dos veciños e tal, como ve hoxe en día, como se asumen o cuidado, as tarefas da casa entre home e muller? Ben, agora ben. Antes tiñamos as vacas, había moito traballo, agora non temos nada, máis que 2 gallinas e ala. Bueno, para entreterse chega. E 2 perros. Vostede que iso, que neste caso os seus fillos coas parellas ou que sexa... Sí, un está en Vigo, ten dous nenos, un que xa ten 23 anos e o outro 19. Vale. E axudan na casa? Sí, cando veñen, sí. E o outro vive en Berín, pero non ten fillos. Vale. Bueno, pero máis novo. Vostede tamén, igual ca María, cando eran pequenos, deixaballe tarefas para facer, para que foran aprendendo? Sí, viñan, pero iban car vacas. Tiñan que ir car vacas. Bueno, tamén era un traballo, e coas vacas. Tamén era un gran traballo. Sí. A verdade que sí. A ver, teño ao meu lado, porque claro, vimos aí movéndonos nesta roda que temos tan bonita hoxe aquí en Vilarello da Cota, no Ondas Mur, teño ao meu lado a Amanda Gallardo. Amanda, a ver, contanos, destas actividades que están aquí montando Sergio dentro do CDR Portas Abertas, que che parecen? Ben, sí, gustame todo, sobre todo, podemos... Claro, sobre todo supoño que estar iso, como estamos hoxe aquí, non? Sí. En boa compañía. Sí. Non? Para intentar contar as cousas. Vostede tamén foi emigrante? Eu fui ano e medio a Alemania con meus pais que vivín a miña abuela. Sí. E logo
Vime da lá, caseime, e teño 2 fillos e vivo aquí en Vilarecho. O sea, que xa estivo un tempiño, pero xa despois a súa vida fixo aquí, non? Sí. Como foi nai, ten fillos, como di, como facía para combinar o traballo, supoño que traballo no campo, ou que facía vostede aquí? Non traballaba moito no campo, tiña que cuidar dos nenos, pero algunhas veces tamén nos cuidaba a miña nai. Ajá. O meu marido traballaba nos autobuses. Sí. Cando viña tamén traballaba ele. Bueno, o sea, que repartían tarefas entre os dous? Sí, repartíamos. El que facía máis, a ver? El sempre tiña máis traballo que a min, porque el iba cos autobuses e tiña pouco tempo. Pero despois, cando chegaba a casa, facía cousas tamén? Chegaba a casa, compartía todo. Sí. Como ve vostede a situación hoxe en día? Ben, comparando con antes, bueno... Axudan máis as parellas, os homens, axudan máis as mulleres, ademais? Axudan máis agora que antes axudaban pouco. Pouco. Sí. Bueno, algo se evolucionou, non? Polo que se pode decir. Sí, evolucionou. Ben, e a hora de todo o que estamos hoxe vendo aquí, das actividades, que lle gustaría que se fixera máis aquí? A ver, que se lle ocurre? Cousas. A ver, que lle gusta máis? As manualidades, o que é a ximnasia? As manualidades. As manualidades? Sí. Sí, é máis fácil de facer, ao mellor. Sí. Non require tanto esforzo o de andar facendo a ximnasia e o yoga e demais, igual é un pouco máis é máis cansado, non? Ben, perfecto, Amanda. Pois eu o que quería era darvos as gracias a todos, a todas. Neste caso, vamos a falar en feminino. Sinto, Sergio, estás en minoría hoxe. Nada, non. Aquí estamos todos para intentar coñecer o que se fai aquí en Vilarello da Cota, neste caso, coas actividades que fai este programa de comunidades inclusivas, que, Sergio, xente que nos este escoitando neste podcast de Ondas Mur, e que coñeza as actividades de comunidades inclusivas, poden anotarse aínda? Como funciona para poder participar? Bueno, as actividades están pensadas para as persoas de Vilarello. Sí. Están abertas a calquer veciño, veciña que lle apetezca acercarse por aquí, participar das actividades. Non teñen coste. Non teñen ningún custe, non? Non teñen ningún custo. Sí. Bueno, que poden vir aquí ata a Escola Nova de Vilarello da Cota e participar nas actividades que se vayan facendo. Bueno, as actividades, non me acordo de dicir, non? As actividades suelen publicitarse, non? Poñemos carteles ou por medio do grupo de WhatsApp avisamos de cando se van facer as actividades ou incluso pois isto que comentaba de yoga, falouse de ver que día se podería facer, bueno, tendo en conta tamén que os horarios da profesora que dá o taller e demais. Entón, bueno, intentamos que sexa o máis aberto e o máis participativo posible. Claro, que tamén é importante. Eu dicía tamén, solo xente de Vilarello da Cota, ou se hai povos arredor ou tal que queiran unirse, poden ou non? No, bueno, se das localidades que hai arredor. Sí, de localidades cercanas, sí, tamén podería unirse as actividades que se fan, vamos. Vale, perfecto. Pois pola miña parte, eu o que teño que darvos as gracias inmensas por participar hoxe aquí, neste Ondas Mur, que compartades as vosas experiencias e que sigades facendo un grupo tan chulo. Nos a usted que temos toda a gracia que este home. Claro, a Sergio, por suposto, pero iso, que sigades facendo estas cousas, que estedes en unha comunidade e que sigades, pois iso, tendo esta vida, este bo ambiente que se ve aquí, que se nota, non? Que estades, bueno, pois para pasar o tempo, para divertirvos, para aprender, porque sempre se aprende algo, e sobre todo, pois para evitar esas dúas palabras que ao principio falamos, Sergio, desa soidade non buscada, non? De que é tan problemática e que, pois, non o queremos. Queremos que o que queira estar só, que o poida estar, pero cando non queira estar só, que teña a onde acudir. Parecevos? Sí? Moitísimas gracias. Gracias aos dous. Ben, antes de rematar, a ver, Sergio,
Algunha cousiña máis que se nos quedara por aí olvidada? Bueno, non, un pouco incidir no tema de que ao final o fundamental do proxecto é crear ou reforzar a comunidade, que, bueno, eu creo que é unha das señas de identidade do medio rural, non? As comunidades que se crean, que, bueno, pois pareceme que últimamente sí que están debilitadas por moitas circunstancias, a despoboación, o envellecemento, a soidade non desexada, que falamos tamén. Sí. E, bueno, pois con este proxecto trátase de reforzar esta comunidade, de axudar no que se poida, dar o apoio que precise a comunidade para tocer esas redes, non? Que importantísimo, que decíamos. Pois nada, moitísimas grazas a todas, moitísimas grazas, Sergio, e que sigades facendo máis cousas. Dime, Sergio. Nada, agradecervos a vos por interesarvos por este proxecto, por esta comunidade, bueno, desexando escoitar o podcast e poñelo aquí, a ver... Bueno, quedache aí. Tens que poñer Manolo Escobar, que cho pide, neste caso, Aurelia, e cando teñamos o podcast de Ondas Mur, poñelo e que os coiten todas, vale? Sí, bueno. Moitísimas gracias. Nada, vos, graciñas.